A verdade é que cada ano facémolo mellor. Quedou tan realista que podería confundirse con Fante. Estaría ben que puidese falar, imaxinas? Chamaríamolo Branquete e falaría en francés. Hola, nenos. Bonjour, les enfants. Carai, creo que o fixemos demasiado realista. Branquete. Pero... Linda, fuches ti. Sí. Non sei como poidestes picar. Non picaríamos se o noso boneco de neve non fora tan parecido a Fante. A Fante, iso. Pero se parece un boneco de neve. Pero que dis? Este boneco é moi realista. Sei que serías capaz de facelo mellor. Non, verdade. O que pasa é que estás envexosa. Envexosa. Por se non o sabedes, son escultora de nivel 3. Escultora. É iso que é? Unha escultora é alguén que fai esculturas. É que son esculturas. Unha escultura é unha representación tridimensional de algo, calquera cousa. Unha persoa, unha árbore ou unha figura. E pode estar feita de calquera material o que se lle poida dar forma. Pedra, bronce, plástico ou plastilina, por exemplo. Entón, Branquete é unha escultura, non? Sí, é unha escultura feita de neve. Que ben! Pero entón nós tamén somos escultores. Sí, pero de nivel 1. Eu son de nivel 3. Nivel 3. Nivel 1, formas básicas. Nivel 2, formas recoñecibles en moito detalle. E nivel 3, esculturas cun alto nivel de detalle e gran realismo. Serías capaz de esculpirme? Sen dúbida. Ala vou. Escultura, escultura! E que teño que facer? Só quedar quieto. Pois vai ser moi fácil. Así, perfecto. Agora non podes moverte ata que termine a escultura. Iso está chupado. Non me vou mover nada nadiña. Linda, tú ten demasiada beleza. Non che será fácil. Eu unha vez intentei debuxalo e non fun capaz. Iso é porque és un debuxante de nivel 2. Pero lembra que eu son unha escultora de nivel 3. Ben, empezo. Hop, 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 hop. Linda usa técnicas moi depuradas. Hop, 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 hop. Faltache moito, Linda. Tes que aguantar. A arte non se detén. Hop, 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 hop. Creo que non vou poder aguantar moito máis. Hop, hop, hop. Xa está. Terminei. Menos mal. Fuches capaz de refletir toda a beleza de Tutu. Tutu nada, escultura. Vaites, mereceu a pena que me doia todo o corpo. Quedei precioso. Grazas polos cumpridos, rapaces. Linda, fasme unha foto xunto a ela. Eu tamén quero sair. Nina. Está ben, mozos. Fagamos unha foto todos xuntos. Mirade, aí chega Fante. Fante! Hola, rapaces. Hi, kids. Fante, tes que ver a escultura que fixo Linda. Onde está? Está aí atrás. Ui, que nervios. Vos credes que lle gustará? Que se lle gustará? Pois claro que sí. Se a escultura falase diría, son xenial. Ai, por que tarda tanto? Debe estar asombrado. Non todos os días se ven esculturas de nivel 3? Fante, que che pareceu? Pois... non sei que dicir. É demasiado... artística. Fixácheste na estrutura das curvas e na composición? É todo moi innovador. Unha composición arriscada, sen dúbida. Só puido facelo un auténtico artista. Caramba, non o podo creer. Gustoulle. Veña, vamos con el. Sacaremos outra foto. De día sairá mellor. Non! Sei que era demasiada beleza para este mundo. Pero, como? Que pasou? Non te preocupes. A próxima vez sairache mellor. Se vas probando primeiro a facer boliñas con plastilina, co tempo, quizáis... Fante, non o entendes. O
onte non era así. Agora entendo. Fante non é motivo de risa. Hoxe o mundo perdeu moita beleza. Non río por iso, Rafa. Mirade, a escultura era de neve e o sol derreteuna. Por iso agora só quedan 2 montóns de neve. Claro, é certo. Terías que facer a estatua de outra cousa, como erva ou xabón. Vaya, o que máis me amola é que non a puideses ver. Foto, foto! É verdade! Temos unha foto. A ver que che parece. Vaya, é asombroso, it's amazing. O parecido é incrível. Grazas. Intentei inspirarme o máximo posible en Tutu. Sí, a de Tutu está genial, pero eu refírome a que fixestes de min. É perfecta, é como o meu xemelgo branco. É incrível. Amazing. Refírese a... Branquete. Confío